Ao longo da historia, a falta dunha sexualidade libre e a existencia de abusos sexuais foron problemas persistentes que afectaron a persoas de todas as esferas da sociedade e que seguen afectando na actualidade. Imos tratar esta problemática a través da mirada de 4 persoas relevantes da nosa historia que destacaron en diversas facetas e, ao mesmo tempo, tiveron grandes dificultades para seren libres no eido máis persoal. Neste vídeo levarase a cabo unha entrevista de radio a varios persoeiros que foron perseguidas e perseguidos pola súa condición sexual e constitúen un exemplo de loita contra a violencia estrutural. O seu exemplo servirános para mandar unha mensaxe de reflexión sobre a diversidade sexual e os abusos. Imos dar comezo a esta entrevista con Elisa Sánchez Loriga, unha muller española nacida na Coruña no ano 1864, coñecida pola súa valentía e determinación ao desafiar as normas sociais da súa época en busca do amor e a liberdade. Ola, Elisa. Vostede protagonizou unha historia de amor con Marcela a principios do século XX. Un amor prohibido que chegou a pasar polo altar gracias a unha triquiñela. Cortouse o pelo e cambiouse as saias por pantalóns para facerse pasar por un home. Durante 2 anos e medio e cada noite percorreu a pé 12 kilómetros que a separaban de Marcela. Pero chegou un día no que, cansadas de tanta clandestinidade, decidíronse casar. Que obstáculos atoparon cando decidiron oficializar a súa situación? No noso camiño houbo resistencia e apoio, pero tamén oposición e rexeitamento. Naquela época a nosa relación era socialmente inaceptable. Como lograron superar esas dificultades? Sabíamos que estábamos desafiando as normas sociais e arriscando moito, pero estábamos dispostas a loitar polo noso amor e felicidade. O seu matrimonio foi descuberto e anulado. Arrepentíronse do que fixeron? Aínda que os retos serán abrumadores, teñen que manterse firmes e loitar contra toda a violencia estrutural. A valentía e coraxe desta muller deixou un legado na historia da comunidade LGBTI e a súa historia foi obxecto de libros, películas e outras obras artísticas que contribuíron a dar visibilidade e recoñecemento ao seu amor e á loita pola igualdade. Temos a inmensa sorte de contar tamén coa outra parte desta fermosa historia de loita pola felicidade, Marcela Gracia. Boa tarde. Recibiron algún tipo de apoio por parte do seu entorno social e familiar para continuar con esta relación? Atopámonos con moitos obstáculos legais e sociais. As leis da época non permitían o matrimonio entre persoas do mesmo sexo. Con todas as dificultades que supoñía casarse con Elisa, nunca considerou a posibilidade de abandonar esa decisión? Nunca xa máis. As dúas tiñamos claro que queríamos ser felices e íbamos loitar pola nosa felicidade. Cal foi a súa estratexia para manter a súa identidade e amor oculta durante tantos anos? Enfrentámonos a moitos prexuizos e discriminación, o que nos obligou a manter a nosa relación en segredo durante moito tempo. Tivemos que recurrir a identidades falsas e documentos alterados. Que lles diríades a outras persoas que actualmente se enfrentan a situacións semellantes ás que vostedes viviron? Diríamoslles que non están sós, que o seu amor e identidade son valiosos. Aínda que os desafíos poden ser abrumadores, é importante manterse firme e creer no amor. En 1952, Alan Turing foi arrestado acusado de ser homosexual e sometido a castración química, o cal lle provocou depresión e, posteriormente, o suicidio. Como foi para ti lidiar coa túa identidade e orientación sexual nunha época na que a homosexualidade era ampliamente estigmatizada e criminalizada? A represión sufrida pola miña condición sexual impediume acadar máis logros científicos que mellorasen a vida das persoas. Poderías compartir algunha experiencia específica na que te enfrentaches á discriminación ou rexeitamento debido á túa condición sexual? Denegóuseme o acceso ás instalacións do meu laboratorio, o cal me causou unha profunda depresión, levándome ao suicidio. Como crees que houbera sido a túa vida e a túa carreira se houberas vivido nunha época máis tolerante hacia a diversidade sexual? Na miña época a miña sexualidade era un condicionante para todo. Limitou a miña carreira e condenoume ao ostracismo.
falta de liberdade sexual manifestouse de diversas formas ao longo do tempo. Particularmente, no ámbito da cultura foron marxinados pola súa condición sexual grandes autores e artistas, pero non só neste eido. En España, no período máis negro do século XX, coa Guerra Civil, houbo miles de historias agochadas como a de Lorca, que hoxe traemos aquí como exemplo de loita contra a violencia estrutural. Nunha época na que a homosexualidade era ampliamente estigmatizada, como foi para ti aceptar a explorar a túa propia identidade e orientación sexual? Foi difícil aceptar a miña propia identidade e explorar a miña sexualidade, nunha época onde a homosexualidade era rechazada e perseguida. Debido ás miñas expectativas sociais e literarias, tiven que disfrazar a miña orientación sexual para evitar ser estigmatizado. A luz dos avances na aceptación e dos dereitos LGBTI e na sociedade actual, como crees que o teu legado influiu na luita pola igualdade e a visibilidade desta comunidade? A través da miña obra, tentei romper tabús e normas que limitan a expresión da sexualidade. O obxectivo era dar voz e representación a aqueles silenciados, compartindo a miña experiencia e desafiando as normas establecidas. Esperemos que eso este contribuindo na actualidade. Como lidiaches coa presión social e a necesidade de ocultar ou disfrazar a túa sexualidade na España conservadora da época? Atopando, moitas veces, a liberdade alonsado de España, algo que como podedes comprender, resultou moi doloroso. Por eso, debemos ofrecer unha educación sexual integral nos centros educativos e entorno familiar, que permita manter relacións sexuais sans e libres dentro do respeto á diversidade. Con esta pequena viaxe ao pasado, queremos amosar unha perspectiva do impacto que tivo a condición sexual non respetada nin aceptada e mal vista, para concienciar da necesidade dun cambio estrutural sobre a educación sexual integradora e respetuosa cos demais. A falta de liberdade sexual e os abusos foron un problema persistente ao longo da historia, que afectou ás persoas de todas as esferas da sociedade, incluindo persoeiros de relevancia. Pero, a medida que a conciencia e a loita pola igualdade sexual segue medrando, necesítase que o ámbito educativo siga reforzando estes piares básicos para que constitúan unha arma poderosa contra a intolerancia e a gravidade dos abusos sexuais.